Elixir onde comer en Chantada está nas nosas mans. Con tan só botar un ollo ao móvil, a través da web Chantarda podemos decidir que menú do día nos apetece ou acceder á oferta culinaria de restaurantes como este da localidade chantadina. Aquí temos os primeiros, segundos, postres, o que incluye, o prezo, outras opcións. Tamén podemos ver a carta, poden ter varias imaxes das varias cartas. Ou outra información, por exemplo, comida para llevar, se acepta tarxetas de crédito para pagar, acceso para menús válidos e terraza neste caso. Permite filtrar por tipo de comida, características do local ou especialidades de máis de 35 locais chantadinos. Inclúe datos, por exemplo, dos establecementos con pratos veganos ou sen gluten. Ademais, conta con códigos QR, mapa e información básica de cada un, permitindo aos propietarios actualizar cada día os datos. Podemos variar tanto fotos como o menú do día xa o cargamos nós tamén directamente. Se queremos cambiar algo na carta tamén temos a opción. Unha ferramenta útil para consumidor e hostaleiro que se debe a este programador web. Alberto converteu en proxecto a súa necesidade persoal durante o confinamento. A idea xurdiu na oficina mentre estábamos os compañeiros buscando establecementos para xantar. Como sempre tiñamos que andar chamando para preguntar o que había de menú e a carta, pois decidín facer unha páxina web e levei a cabo no tempo de confinamento, porque cando máis tempo libre tiña. O proxecto Chantarda ven de recibir o Premio Lugo Cambia da Deputación na categoría E para comer Lugo a gastronomía lucense. A plataforma conseguiu a distinción da institución por ser capaz de digitalizar a hostalería local nun mesmo espazo con información actualizada para o visitante e achegalo á cociña de proximidade. Sobre todo por turismo tamén, cando ven xente de fora, non coñece o sitio onde pode ir comer, ten unha aplicación web así de nivel local, está todo moito máis facilitado, moito máis útil que unha aplicación gigante como pode ser TripAdvisor ou outra compañía. Unha forma cómoda e segura para desfrutar da nosa gastronomía máis próxima.